O aumento das adiccións tecnolóxicas, especialmente entre a poboación máis nova, está a xerar preocupación entre os especialistas en saúde pública. A Unidade de Condutas Adictivas de Ribeira está a atender cada vez máis casos relacionados con adiccións ás novas tecnoloxías. As persoas afectadas pola adicción ás novas tecnoloxías, como plataformas de apostas en liña ou xogos digitais, están sendo atendidas na UCA de Ribeira, onde os profesionais están a traballar para combater este fenómeno en crecemento. Nos últimos anos este problema está a aumentar constantemente. Cada vez o único tardase en identificar, porque hasta que unha conducta deste tipo, ao final quere decir, a conducta con consumo de sustancia ten o problema engadido de que consume diñeiro moi rapidamente, pero este tipo de conductas van pouquiño resonando e tardanse moitísimo tempo en descubrir hasta que de repente aparece un problema moi serio que, bueno, pues que pode permanecer agachado durante moitos anos. Dende o Concello afirman que se están a dar cada vez máis casos nos coles, pero non só iso, senón tamén entre a poboación máis maior. Sí que estamos notando un aumento, sí que estamos, sobre todo, nos centros escolares especialmente, porque a población adolescente é a máis susceptible, pero non só na población adolescente, a población maior tamén. É dicir, nos anos 90 e primeiros do 2000 teñamos os famosos números 906, non? Que decían aqueles que decían pola noite. Ahora, afortunadamente, dese problema parece que está a desaparecer, pero temos o problema que é de consumo moito máis directo, moito máis íntimo, además, e moito máis accesible, porque pode aparecer en calquera sitio, en calquera momento, incluso estando co neno no parque vixiando como está pasando no columpio. A atención especializada na UCA de Ribeira inclúe tanto a intervención en casos de adiccións digitais como a asesoría a familias, para axudar a detectar os sinais e a comprender mellor os riscos asociados ao uso incontrolado das tecnoloxías. Expoñer que faise fincapé, por exemplo, na formación respecto a ellas, pois se detecta cada vez máis coñecido que moitos menores están empregando este tipo de tecnoloxías para intentar facer algún tipo de visión de resultados de apostas deportivas ou algo polo estilo, o cal fai que todo sexa unha mera especulación e o que acaba tendo como resultado, como ben acaba dicindo ele, que co paso do tempo se provoca unha adicción e os nenos máis xóvenes que empezan empregando este tipo de cousas desde o total descoñecemento e o secretismo absoluto sen poñelo en coñecemento dos seus pais se acaban encontrando con un problema moi grande que debemos intentar atallar dende o Concello poñendo todos os medios de formación que estén na nosa man para intentar previr que non cheguemos ao paso final que sería ter que acudir á unidade de condutas adictivas por ter unha adicción ao uso de unha tecnología que se houbera formado no seu momento ou se houbera explicado podería haberse evitado. En Ribeira, a UCA está a desempeñar un papel fundamental na loita contra as adiccións digitais, ofrecendo unha solución inmediata e accesible para aqueles que loitan contra este novo reto da sociedade moderna.